Os puntos de orde do día que xa tratamos outro día na comisión informativa son o primeiro, aprobación se procede do terceiro plan de igualdade de oportunidades entre homes e mulleres. A proposta xa a teñen, xa comentamos o outro día que o primeiro plan de igualdade se fixo no 2005, levamos 14 anos co plan, foron moitos avances os que se fixeron neste ámbito, e hai que seguir mellorando e revisando e a facelo cada vez máis aberto, contactar cos sectores para implantar as medidas, contactar cos sectores socioeconómicos, co persoal de outras áreas, para que sexa transversal e ao mesmo tempo sexa participativo e aberto. Desde Servicios Sociais, en que hoxe non está a concelleira porque por motivos persoais non pudo asistir, quero agradecer a colaboración de todas as persoas que fixeron posible este terceiro plan. Os puntos que recolle, os apartados son a información, sensibilización e coordinación municipal, atención á violencia de género, educación en igualdade, conciliación e corresponsabilidade, emprego, empoderamento e participación social das mulleres, benestar social. A proposta ao pleno, o acordo para propoñer ao pleno para a súa aprobación recolle 4 puntos, que son: primeiro, aprobar o terceiro plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homes 2020-2024 do Concello de Lousame, que se anexa a presente proposta. Segundo, dar traslado do acordo aos departamentos municipais responsables de poñer en marcha as diferentes actuacións. Terceiro, crear unha comisión de igualdade de carácter interdepartamental que teña a finalidade de impulsar, planificar e implementar as accións recollidas neste terceiro plan, así como de facer o seu seguimento e avaliación, debendo levar informes ao respecto. Cuarto, facultar á alcaldesa presidenta tan amplamente como en dereito sexa posible para garantir a plena efectividade do presente acordo. Votos a favor da aprobación. O segundo punto é a aprobación se procede da clasificación do expediente de contratación 12/2019, Servizo de Axuda no Fogar, modalidade dependente. Xa coñecen de sobras do expediente, porque xa é a segunda vez que temos que facelo, por as razóns que xa coñecen, e despois de todos os trámites que veñen aí ben detallados, paso por paso, a clasificación das empresas e o que se acorda é o seguinte: primeiro, aprobar a seguinte clasificación por orde decrecente de licitadores. Sanamede, en primeiro lugar, con 78,89 puntos, Son a túa axuda en segundo posición con 70,27 puntos, Idades SL en terceiro posición con 66,39 puntos, Servicios Sociales Ullasa SL na cuarta posición con 64,14 puntos, e Fundación para o Estudio e a Promoción da Acción Social, FEPA, en quinta posición con 58,14 puntos. O segundo punto a aprobar é requerir electrónicamente ao licitador que presentou a mellor oferta para que dentro do prazo de 10 días hábiles a contar desde o seguinte a aquel no que recibira o requerimento presente por medios electrónicos e confirma electrónica a documentación indicada na cláusula 18 do PECAR. Xa non detallo toda a documentación que ten que presentar, salvo que teira que explicite. E terceiro, publicar este acordo na plataforma de contratación do sector público que actúa como perfil do contratante do Concello de Lousame. Eu queria facer unha intervención a rede dunha publicación que se fixo no Concello, que se vai crear unha bolsa de... Este contrato é anual, é por un ano. A mí gustaríame que para o seguinte ejercicio ver a posibilidade desde o propio Concello gestionar, xa que vamos a facer unha bolsa de emprego dedicado a isto.
Non. Bueno, pues, A ver, hai- é unha proposta que me gustaría. Pero lle explico, non ten nada que ver. Non Lle ten nada que explico. ver. Hai o SAF É o- dependencia e hai o SAF, o sea, o que se presta ao Concello que dá axuda a domicilio, vale? E entón, o SAF de axuda a domicilio, hai traballadores de baixa, e eses traballadores, por iso necesitamos unha bolsa de emprego para cubrir esas baixas. Pois entón, Pero non ten nada que ver coa dependencia, é diferente. entón a hora de escribir, o que se escriba desde nos medios ou nas redes, hai que especificarlo porque pon SAF, E que é SAF? bolsa para SAF. Servizo de axuda no fogar, e non pon dependencia a continuación de SAF. Aquí, isto tamén estamos... Pero este é SAF Ayuda dependencia. no hogar SAF. Este é SAF dependencia. E o outro é o SAF de... Non, pero aquí de pode, axuda a domicilio. non pode dar lugar. Sí, claro, pero Non, a nosa non, porque... Por que non? Por que non? Se pode gestionar. Pregunto, por que non se podría gestionar desde o Concello o de dependencia? Pois mire, porque estamos sobrecargados en algún capítulo que vostede coñece, Pero igual, porque os persoal que hai no Concello é o que é, e xestionar pois as persoas que fan falta para levar a cabo a atención á dependencia son moitas e non hai capacidade para facelo. gustaríame en outro momento, Sí. en outro pleno, gustaríame Sí. poder Foi sempre así. madurarlo. E cantas máis horas, e cantas máis horas de que outro día, pois mire, de ser no 2000... Estamos falando de 30.000 horas este ano. Sí, pero Estamos falando de un precio de 14,40. Era no 2000, creo que 6, non quero faltar a verdade, pois 9.000 e pico, e gastamos en 30.000, o sea, se multiplicou, e desde o ano anterior se multiplicou, pois xa ve por canto, non? Estamos falando Vale, de entonces, unha gestión xa pública. cando era, en aquel momento, esas horas, se facía de esta maneira. Vale. E hai máis cousas que se poderían decir. Non sei, nós aquí non tiñamos que ter beneficio industrial, non tiñamos, podía repercutir o precio máis nos traballadores e podía repercutir o precio, parte do precio, en pagar unha persona ou ter unha persona dedicada exclusivamente á gestión deste departamento. Madurarei e traerei a proposta. Non é así, non é así, logo hai máis cousas todavía. Máis cousas. Falaremos. Por minha parte non hai máis. Votos a favor destes acordos.